Imos comezar, Eva, pois co dato curioso do día. Non soples, Eva, non soples. Pesadísimo. Un estudo demostra que non hai dous clítoris iguais. En Anda! xeral, claro, en xeral, os xenitais son únicos en cada persoa. Os genitales son únicos. Entonces, cando un home che di cariño meu, eres única, non está mentindo. Pois non. Porque eres única, eh? Ti tes cada estudio máis raro, María. De verdade, Mira, vamos facer unha cousa. Sí. Facemos un trato. Eu non digo máis bastadas en todo o programa e ti deixaste das tonterías estas dos estudios. Para iso soa bastante tentador. No. Prometes que non vas dicir máis bastadas? Non digo máis bastadas en todo o programa, xúrocho. Vale, veña. Como Eva Iglesias me chamo. A partir de ahora vou ser unha funcionaria da Xunta. Iso quere dicir que vas falar ben, non? No, que vou ir a por café cada 15 minutos. Era un gas. Imos coas noticias. Imos alá. Expertos en cardioloxía demostran que as parellas que máis se bican teñen menos colesterol. Que tal a túa última analítica, Eva? A tope de colesterol. Tofa, triglicéridos polas nubes. Moi mal, moi mal, moi mal. Pois entón sabes o que tens que facer, non? Morrear. Efectivamente. Todo a tope coa ciencia, sí señora. A ciencia a favor do morreo. Un aplauso para a ciencia. Bravo. E non só iso, porque bicar alguén cunha boa saúde bucal axuda a unha microbiota oral equilibrada, Eva. Todo o mundo a morrear e si pode ser cun dentista, mellor. Aí está. Pois sobre o amor e os químicos, hoxe vai nos falar Débora Bello, pero vai nos falar de todo, de que nos pasa no corpo cando nos namoramos, todo iso. Algo raro ten que pasar, Pasan, vai nos contar todo ela. Pero imos seguir cas noticias porque Eva, unha de cada 4 mozas recorre á inteligencia artificial para contarlle as súas intimidades. Está ben. Está ben, porque ti contaslle algo a inteligencia artificial. Aí, A IA. E eu, cando lle conto algo, sempre me di boa idea, Eva. Sí, hai que morrear. Seguramente, se lle pregunto do morreo, imagínate, Sí, non? Vai sí. dicir ela, moi ben, Eva, hai que morrear. Eso, a inteligencia artificial sempre che dá razón. Eu, por exemplo, se lle dixera a miña nai, mamá, teño que andar morreando por aí porque dis que é bo po colesterol e pa a miña higiene dental. No, era sí, dental. Sí, a bucal, sí. Pois miña nai chamaríame de todo menos guapo, entendes? Pero tamén che digo isto de preguntar á inteligencia artificial fano a rapazas. Sí. Pero os homes, Oi. sabedes donde miran os homes como comportarse? A ver, sorpréndeme, Eva. Cos gurús do sexo. Mira unha cousa. Ese concepto, gurú do sexo, se acheira aquí a carencia paterno-filial. Pois estate atenta e mira este vídeo que me saleu dun. A ver. Cocinar no es solo preparar comida. Es el acto de amor más antiguo y sagrado que existe. Una mujer nunca va a abrazar su esencia femenina de ama de casa si no tiene un hombre al lado. Este chaval que se supón que é? Pois este chaval é lingüista, é filósofo, é coach, é empresario, é tonto. Tamén. Son estes gurús que hai agora como a versión moderna dos vellos que antes comentaban as obras, pois agora son estes, pero con voz de villano de película. Unha muller ten que estar ao teu lado. Que é iso? É que eu, de verdade, isto que dixo da esencia femenina e da ama da casa, por favor, pero en que tempos vivimos? Pero isto ainda pasa. Pasa así. Esencias son as que poño eu no baño para que non cheire a mierda. Eva, por favor, pero que bastada é esa? Isto dixes que nos ia dicir máis bastadas. Foi unha bastada. Bastante bastada. Foi unha bastada Pois ou non? perdón, eu por menos deso non son capaz de respirar. Rompo o pacto, María, rompo o pacto. Vou decir bastadas todo o programa. E acabo de empezar, solo levo 2 minutos, así que... Perdón, pero é que este tipo de elementos póñeme moi nervioso. Neso tes razón, teño que darche razón, absolutamente, porque non che queda nada, porque, mira, de gurús do amor está internet cheo, así nos vai a vida, Este en concreto cobra polos seus consellos. Pero ten, sí, este tipo que acabas de ver, pero ten máis, Mira, mira por aí, mira por aí.
Méale a la mujer en la ducha en la pierna. Eso va a hacerte entender si te ve como el futuro padre de sus hijos o si te ve como un mediocre. Que tú la mires en la pierna, al final, ¿qué le da a entender? Que eres adicto al rechazo y como hombre sabes que has nacido para ser rechazado. Dixo que... Que para atraer a alguén hai que mexarle por riba, non? Pois non me extraña que este home diga que naceu para ser rechazado. Conozco cans con máis posibilidades de matrimonio. Que asco. Incluso entre os cans está desfasada esta técnica de ligue, xa xo digo, É que os cans xa non mexan uns por riba do outro. En fin, hai xente que en lugar de facerlle caso aos gurús do amor, sabes o que fan agora, Eva? Sorprende. Pois instala unha aplicación no teléfono para consolidar a súa relación. Perdón. Sí, hai, por exemplo, hai unha aplicación que se chama Someone, que é unha aplicación deseñada para que as parellas permítalle crear aí un diario para explorar e coñecer mellor e saber todo un do outro, sabes? Porque agora o tema este de falar xa non se leva. Parece que non. Isto vai moito máis alá. A aplicación formula aí unhas preguntas diarias que axudan ás parellas pois a compartir os seus pensamentos, as súas emocións, para fortalecer o vínculo e, ademais, coas respostas ti podes alimentar unha personaxe virtual que vai medrando así día a día, como o amor, sabes? Como un personaxe virtual. O Sí. sea, como na miña época éramos tamagotchis. E da miña tamén, sí, efectivamente. Que ibas dando de comer ao tamagotchi, o tamagotchi iba crecendo. Pero quen vai usar esta tontería, María, por favor? Pois hai xente que si hoxe temos dous aquí entre o público que utilizan esa aplicación e queremos ver como lle vai ben si vai ben no amor ou non. Hai dúas persoas aquí que Sí, utilizan. mira, estes dous Me mozos trago aquí. mis palabras. Sergio e Javi, boas noites aos dos. Sergio, Un aplauso Javi, para eles. vinde con nós por aquí.